saiba foi o primeiro en divulgar esta noción. Non sei se estou no certo ou non. Eu falaría máis que de subnormas dentro do común sistema galego-portugués, falaría de conormas, porque me coido que o prefixo é moito indicativo de unha horizontalidade como a que acabo de mencionar. De modo de maneira que aí a nós convennos extraordinariamente a reintegración, e esa reintegración non ten por que ser fusión. Mesmamente en nome, non son conceitos equivalentes, mesmamente en nome de un mantemento de peculiaridades que, por certo, en grande medida e en intensidade xa ten o portugués, de facto o portugués europeo a respeito dos outros portugueses do mundo, e non só por curva melódica ou non só por sotaques diferentes, senón por outro tipo de carga tamén fonética, sintáctica mesmo e, por suposto, lexical. Pero iso acontece cos idiomas todos de grande distribución territorial, co español, por suposto, ou tamén co inglés. En terceiro lugar, na situación actual, na orixe, coido que hai unha diferenza grande entre a orixe do denominado acordo normativo e a desembocadura do proceso e a utilización de falsos dicionarios. Na orixe dese proceso tentábase que houbese ao menos en frecuencia de uso unha limpeza ortográfica dos elementos máis diverxentes. Explícome en concreto da limpeza de o con til e a súa sustitución por ao na escrita, a fonética é unha outra cuestión, naturalmente, e a escrita das formas íntegras verbais, por tanto, con desaparecemento da desinvento chamado segunda forma do artigo. Pois ben, a partir de aí, tería que contarse tamén con un principio no que a filosofía inicial dese acordo normativo non só de respeito de nomenclaturas absolutamente basilares e simbólicas como Galiza, claro está, senón tamén na consideración ou estima do caudal portugués como un alimentador do propio galego. Isto foi o que, na miña opinión, no meu xuízo, non se realizou ou foi esquecido, foi totalmente preterido, até dar lugar a unha especie de dicionario sedicente que entra directamente nas formas lexicais ou mesmo en formas chamadas morfolóxicas que prescreven o que poden ser solucións existentes na variante meridional, na variante portuguesa do sistema. Entón, aí, a miña proposta claramente non é ningún tipo de acracia, senón un criterio de admisibilidade de todas e caisquer formas presentes en calquera das variantes ou das variedades do sistema común. Por citarmos, ou por citar eu agora exemplos concretos, eu mesma estou utilizando como habitualmente formas non admisíveis hoxe nunha escrita canónica e que non son en absoluto produto de ninguna ignorancia nen de ningún analfabetismo meu, senón que están presentes no sistema entendido en toda a súa totalidade. Ninguén dentro do sistema español, supoño que ninguén sensato ou sensata, ousaría reprimir a palabra chancho, arxentino, español, arxentino, en lugar de cerdo, ou valija en lugar de maleta, ou frasada en lugar de manta, ou tantos outros como queiramos ou como quixermos denominálos. Ninguén, efectivamente, ou, aínda máis alá, proscrever formas verbais directamente diverxentes dun estándar español peninsular ou europeo. Como sabedes, pois no español de Cuba, de Argentina en xeral, de toda Latinoamérica. Non só da tona lexical, senón de outras estruturas da propia lingua. Por tanto, a miña proposta clara vai tamén por aí. Complemento esta proposta de admisibilidade, diríamos, de democracia lingüística, non de erro, con estas outras que xa
dispoño na recta final da miña exposición para abrirmos o debate correspondente. Propoño simultaneamente unha invasión, entre aspas, de textos portugueses, que naturalmente vai ser, ou en calquer caso, un proceso paulatino. Cando digo texto, estou utilizando o sustantivo no sentido semiótico, é dizer, non libros únicamente ou textos escritos, meios de comunicación, senón texto no sentido máis amplo do termo. Cinema, teatro, música, todo tipo de producións culturais, de intercambio, de bilateralidade. Fundamentalmente, claro, co que temos ao lado, aquí ao lado, que é Portugal, máis, en xeral, con todas as culturas do mesmo ámbito. Naturalmente, propoño tamén, e aquí permitídeme que me relea a min mesma, só nunha parte dunha proposición non de lei datada hai 7 anos, o 3 de febreiro de 2003, que contiña na súa conclusión, contiña as seguintes peticións. Para isto, para verdes tamén até que ponto, tamén era mencionada aquí na exposición de motivos a Extremadura de que falou Valentín, no sentido de que resultaba como mínimo exótico que houvese máis e máis intensas medidas a prol da presenza normal do portugués en Extremadura do que na propia Galiza. En fin, despois da explicación correspondente, pois a conclusión ou a proposición en sí dicía o seguinte: o Parlamento de Galiza insta a Xunta de Galiza a: primeiro, estudar e prever con aplicación no curso 2003-2004 a implantación xeneralizada nos institutos de ensino secundario e en todos os centros onde se imparte educación secundaria de todo o país o ensino como materia optativa da lingua e da literatura portuguesa. 2. Programar desde a Consellería de Educación e Ordenación Universitaria, con eventual colaboración de outras consellerías, viaxes e intercambios escolares entre os centros de ensino da Galiza e de Portugal. 3. Enviar aos centros de ensino secundario do noso país materiais didácticos, incluídos audiovisuais, que podan resultar de proveito para o ensino das disciplinas mencionadas no punto 1. Mas, claro, isto tiña como base argumental mínima, é dizer, señores, neste caso señores do Parlamento Galego e da Xunta de Galiza, de dúas unha, ou ben o portugués é considerado unha lingua estranxeira e, por tanto, inclúana no painel da SIDEN, por tanto, francés, inglés, alemán, portugués, ou ben, tal e como nos defendemos, non é unha lingua estranxeira, entón, razón de máis para que poda existir unha vía do seu aprendizado ou da familiarización, o que non pode ficar nunha especie de terra de ninguén fora, en definitiva, do sistema escolar. Ben, todo isto, naturalmente, todas estas propostas que acabo de facer son sempre dentro do obxectivo absolutamente irrenunciável que é a reposición de usos e dentro dela o cultivo desa bilateralidade que acabo de citar no uso da nosa soberanía e en palabras que xa o compañeiro Valentín citou e que eu tamén suscrevo, non en termos de ningunha mística, de ningún arcano etimolóxico, de ningunha historia, de ningunha saudade sebastianista, en nome de algo moito máis pragmático. En razón de que? En razón de que nos convén. Convénnos a todas luces e a todos os efeitos. Convénnos desespañolizar ou descastelanizar o idioma, convénnos ter unha interlocución de igual a igual no mesmo plano de diálogo e de igualdade con interlocutores da mesma